Boas, son Óscar Souto Rodríguez, candidato de UCIN á alcaldía de Ponteceso. Estamos en Anllóns de Arriba, que, xa vedes, cemento, unha pista que se fixo hai moito máis de 20 anos, que fixeron os veciños entre todos, de cemento, todo escachurrao, e aquí unha que non ve o señor alcalde a ver como está Anllóns, outra que cobran o máximo de IBI, o tope non pode subir máis porque cobra o tope de impostos como se aquí houbera aceras, é como se houbera saneamiento, e non hai saneamiento, que vai todo directamente para o río e para a ribeira. Por eso hai toxina na ribeira, porque vai todo directamente para o río Anllóns. E Anllóns non ten canalización das pluviales, non ten os servicios básicos que ten que ter unha parroquia. E vou non seguir dicindo hasta que me farte. As parroquias están completamente abandonadas. Nin se lle escoita falar a nada ao señor alcalde, nin a nadie nas oposicións. As oposicións están caladiñas esperando a que a xente que sempre lle vota ao BNG ou ao PSOE ou ao PP lle voten os de sempre. Están caladiños, teñen medo de dicir nada. Pois a mí non me dá medo de dicir que as parroquias están abandonadas. E levo xa máis de 3 meses dicindo o mismo. Hai que arranchar as parroquias, que había moito carto, e o carto desapareciu. E non sabemos onde están os 25 millóns de euros que poliu o alcalde en 4 anos. Pero nas parroquias non está. Porque mirade como está isto, Mirade como está. Mirade como está. E hai zonas onde apenas colle un coche e ten que ser un cochiño pequeno. Un coche grande xa non colle. Isto é en Anllóns de Arriba. E vamos a seguir facendo máis vídeos de Anllóns. Xa levo 20 vídeos. Pero vamos a seguir falando de Anllóns. E moitas gracias.